Operarios e delegados e delegadas do Naval Ferrolán, xunto a persoal da Universidade de Compostela, realizaron unha acción de protesto simultánea no interior e exterior do Parlamento Galego. Esta é a democracia do veto! Protestaban contra o novo veto imposto á construción do dique flotante na ría de Ferrol e contra os recortes orzamentarios na universidade, respectivamente. O objetivo que teníamos era pues, entrar no pleno do Parlamento para hoxe se empeza a batir os orzamentos. Unha das peticións que fixemos o Naval a todos os grupos parlamentares era que se fixera unha emenda aos orzamentos para recoller unha partida económica para o dique. Ademais, iso é unha promesa feita polo propio Partido Popular tanto antes das eleccións como nas últimas xuntanzas que se tiveron da comisión do dique. Pero, como é sabido, no día de onte xa nos comunicaron que non iban a levar adiante a construción desa ferramenta de traballo. O acceso interior do hemiciclo foi posible grazas á implicación dos grupos políticos da oposición, logrando superar o veto inicial da presidenta do Parlamento, Pilar Rojo, que se reafirmou despois da acción de protesto nas súas pretensións autoritarias. Estamos aquí porque os partidos políticos, en concreto o BNG, pois saleu a buscarnos para meternos no local do grupo parlamentar, non? Os portavoces da oposición parlamentar, BNG e da Alternativa Galega de Esquerda, amosaron a súa solidariedade cos desaloxados e denunciaron a tentativa do PP por converter o Parlamento Autonómico nun couto pechado á cidadanía, unha decisión que calificaron de golpe antidemocrático. As protestas chegan un día despois de que a SEPI argumentase unha suposta prohibición da Unión Europea para o financiamento público do dique flotante, unha medida que a CIGA valora fundamental de cara á conservación de postos de traballo no naval ferrolán. Unha vez máis, pléganse a Madrid e a Bruselas, insisto, sin defender o noso país e un sector estratégico como é o sector naval. Cando máis falando dunha comarca como Ferrol, que os últimos datos da Enquisa de Poboación Activa xa nos dan que somos a comarca que soporta máis paro de toda Galiza, e non só de toda Galiza, sino tamén do Estado español.